Entón empezamos Ese argumento con que empezamos sucesivo, con ela. vale. Empezamos contigo, Aura. Aura, empezamos contigo. Sí? E como chamas o Penso que tema? podemos Que hablar. non veo, que non veo o tema. Moi ben. Queres que só saltes biografías? A pídenme que salte as biografías. Que é? Manolo, é que levamos meses, verdad? É que levamos meses e cheguei aquí. Son cousas de Rosalía. Efectivamente, pois moi ben. Pídenme, Jonathan, que salte as biografías. Eu que ia presentar a Jonathan como gran traductor de Manolo Rivas e mediador da literatura galega no mundo anglo-saxón, né? Retomando o tema de que os froitos do traballo, dos traballos de traductor son como ondas que se espallan fora do control, fora de todo o control, e que por eso o traballo de editor dele, da poesía de Rosalía, pois, se dicía Kathleen Mark que el traballa e que la fai unha traducción para os galegos, Jonathan edita para os alemáns, que non o sabe el, porque temos o proxecto de facer unha antoloxía de poemas galegos de Rosalía e imos basearnos no traballo de traducción que publicou el, a traducción de Adrian Moore, né? Tamén Áurea, né? Áurea e tamén Olga, que son persoas que parece ser que son coñecidas aquí na aula. Entón, pero bueno, como profesoras e como traductoras tamén, pois para mí son persoas a que eu as admiro, porque o traballo de traductor é o que nunca quise e tampouco puiden facer, pero que é fundamental e básico para que a literatura galega sexa coñecida no mundo, né? Ben, entón, agradecervos o traballo e as cousas que pensades aquí decir, de que eu vou ser o moderador máis discreto que posible, né? Máis discreto que eu poda e que vos coñecedes. Pode, moi ben, pois Áurea. Vale, boas tardes e moitas grazas ao noso presentador. E tamén quero facer presente o meu agradecemento. Grazas. O meu agradecemento á organización deste congreso, no meu nome e no nome das miñas compañeiras que estamos a traballar na Biblioteca da Traducción Galega, Ana Luna Alonso, que é a investigadora principal do grupo, Yolanda Galández Santos e Silvia Montero Cooper. É para min pois, un privilexio poder presentar o grupo, representar o grupo de Vitraga neste evento, porque me permite pois, compartir mesa con persoas que, como Jonathan Dunn, bueno, tamén Olga, pois, espallan as letras galegas polo mundo e que, polo tanto, permiten enriquecer a nosa base. Unha base que, ademais de discriminar as obras por linguas e culturas, pois tamén permite vincular... Perdón. Vincular a ficha do original... Bueno. A mellor. Que non vexo aquí como está isto. A ver... Tengo o teclado un poquinho cambiado. A ver, nada. A ver, ahora. Bueno, aquí temos o caso, por exemplo, de Cantares Gallegos, a ficha original e aquí as distintas traduccións das que falarei pois, un pouco. Na miña intervención. Por exemplo, a primeira de Mauro Armiño, a segundo a de Michael Smith,
e logo a versión xaponesa, que tamén comentarei algúns detalles sobre elas. Bueno, para que vexades, podo entrar nunha ficha, por exemplo, na xaponesa, e aparecen aquí os distintos campos coas diferentes informacións. Ben, estas son algunhas posibilidades que nos ofrece a nosa base: difundir con eficacia, rigor e sentido crítico o panorama da traducción literaria en Galicia, actualizar e dar a coñecer datos sobre títulos, autoras, traductoras, traductores, textos, fontes, bueno, outros elementos, actores ou axentes do proceso de traducción, como poden ser pois, asociacións ou editoriais. A miña intervención pois xira ao redor do traductor, pero dun punto de vista diferente ao que nos ofreceu esta na sesión si anterior Catherine Match. No meu caso, pois intentarei pois esbozar de algún xeito un mapa de traductores iniciadores e a súa relación coa obra da nosa autora Auroral, para demostrar que no éxito da poesía influen máis os criterios de calidade que os gustos persoais dos actores mediadores. Para demostrar isto, pois, emprego na liña de Michel Calón e Bruno Latour a teoría do actor rede. En síntese, esta teoría propón a noción de actor rede ou de rede intelectual como unha ferramenta mnemotécnica que nos axuda a observar a traxectoria ou as traxectorias, a posición e as relacións entre os actores e axentes tamén dun determinado campo ou de varios campos literarios. Recupero tamén aquí a concepción de campo da socioloxía de Pierre Bourdieu como complemento a este marco teórico, pero con algunhas matizacións, porque, como se sabe, o concepto de campo pois, ten diferentes sentidos. Hai numerosos iniciadores, a vez traductores ou traductoras, que abriron novos mercados ou que lograron achegar a outros campos literarios a obra en galego da poesía de Rosalía de Castro, sobre todo no contexto democrático, aínda que me referirei un poquinho tamén ao século XIX. Neste contexto democrático, no que a literatura galega e dentro dela a poesía, que sempre estivo na súa vanguarda, conseguiu estabilizar un verdadeiro sistema literario. A primeira clasificación bueno, que farei, atendendo aos principios digamos que acabo de definir, pois farei un pouco por linguas, o ámbito hispánico, o ámbito anglófono, e logo no capítulo de outros mercados vou comentar o caso da traducción xaponesa, digamos, do traductor Takekazu Asaka, Elena Cernova, no caso da cultura rusa, e despois tocarei un pouquinho o caso do francés, por outro motivo, máis ben porque nese ámbito, no ámbito francófono, Rosalía de Castro apenas tivo eco. Entón, para entrar no mundo hispánico, aquí fágome unha pregunta, un poquinho con ánimo de crear algo de polémica. A pregunta, pois, foi Rosalía de Castro traductora anterior a Rosalía de Castro creadora en galego? E logo no título, pois, esperei un pouquinho no título que no título da exposición que se exhibe en Vigo na Fundación Barría de la Maza. No principio foi a traducción. Se consigo demostrar que realmente Rosalía de Castro traductora é anterior a Rosalía de Castro creadora. Entón, a primeira traducción documentada dos versos de Cantares Gallegos aparece en El Mundo Universal, no ano 1864. Trátase dunhos versos ao castelán que insira o poeta Ventura Ruiz Aguilera, nun artigo en dúas entregas, que publica no
el Museo Universal, sobre cantares gallegos. E faino xusto un ano despois da publicación do libro en Vigo, na imprenta de Juan Compañel. No número 48 deste mesmo periódico literario, no ano 1860, o poeta salmantino moi próximo a Manuel Murguía e Rosalía de Castro dedícalle La gaita gallega, eco nacional a mi querido amigo Manuel Murguía. O romance foi traducido por Rosalía de Castro ao galego e publicado por primeira vez baixo o título A gaita gallega, resposta ao eminente poeta Don Ventura Ruiz de Aguilera, na edición Príncipe, como se sabe, de Cantares Gallegos no ano 1863. Ainda que non hai constancia documental que o acredite, resulta moi probable que Castro traducira o poema despois da súa publicación, é dicir, pouco despois do 1860, e que espertase nela a conciencia reivindicativa galeguista ou, polo menos, que reforzase. Pois o que se considera o seu primeiro poema en galego publicouse un ano despois, tamén en el Museo Universal, é dicir, no ano 1861, concretamente o 24 de... o 24 de novembro de 1861. Non debe extrañar o feito de que Rosalía de Castro traducira antes de crear precisamente este poema, que é Adiós que houbome, e que logo despois o modifica para publicar en Cantares Gallegos, e que empeza por Adiós ríos, adiós fontes. Dicía que non debe extrañar esta posición, sobre todo se temos en conta que unos anos antes, Larra, que se queixaba de falta de lectores e mecenas en España, xa presentaba a traducción como unha necesidade para todo aquel que quiera iniciarse en la literatura e en la escritura. En calquera caso, o resultado que conseguiu Rosalía de Castro convenceu totalmente ao autor traducido, que no citado artigo loa a traducción con estas palabras. La traducción, un pouco glosada de mi eco nacional, La gaita gallega, me satisface plenamente. El maior elogio que de ella puedo hacer es decir que no la hubiera yo deseado mejor. Este non é o único elogio que recibe Rosalía de Castro polas súas traduccións consideradas infidel pero bel. Nos primeiros anos da democracia empezas a sentir necesidade de revisar e dar unha visión distinta da obra de Rosalía de Castro a que se ofrecera na etapa da literatura, na que se incluía sempre como autora de Cantares Gallegos e Follas Novas, dentro da literatura regional. Resultan familiares as traduccións de dous traductores de sobra coñecido, como son o escritor, periodista e crítico teatral Mauro Armiño, que é un dos poucos traductores que, poñen o nome nas portadas dos libros, a ver se me aclaro. E logo, o segundo traductor, pois, é Juan Barja, do que xa se falou esta mañá tamén aquí esta mañá. Traductor ao castelán de clásicos, como por exemplo, Rabelais. Juan Barja edita as versións de Cantares Gallegos e de Follas Novas, título Follas Novas e Hojas Nuevas, no ano 1985, é dicir, o ano no que se conmemora o centenario da morte de Rosalía de Castro. O traductor presenta Cantares Gallegos como unha obra de capital importancia en el ámbito de nuestra poesía, e Follas Novas como un dos textos máis prestigiosos de nuestro romanticismo, e digo nuestro reafirmándome en la máis amplia concepción de nuestra cultura. Na edición de Follas Novas, Hojas Nuevas, inclúe as traduccións de Rosalía de Castro, de Ruínas e Cantares, na que respeta a versión orixinal en castelán do citado poeta salmantino. No entanto, no caso, por exemplo, de Praga Habana e Negra Sombra de Follas Novas, non fai alusión alguna ás traduccións de Juan Ramón Jiménez, que publicou alá polos anos 1897, como pues, puñía no anterior foto.
Esta mañá, pues, se fixo unha pregunta aquí, creo que será Arturo Leite, que facía a pregunta, por que non se mencionaba a Juan Ramón Jiménez? Contestaron de que porque él descubrira a Rosalía de Castro de forma moi tardía. Pois ben, eu penso que a traducción demostra aquí que non é tan tardía esta descoberta, posto que Juan Ramón Jiménez leu as Follas Novas na biblioteca dun amigo, un señor republicano, que cando él se atopaba en Moguer, e a partir de aí pois, traduciu as poemas Negra Sombra e Para Habana. Juan Barja traduce como poeta para que os lectores que descoñecen o idioma galego poidan acceder a estas obras. Na introducción que titula Un pretexto antes que nada, explica que a metodoloxía de Rosalía de Castro, que esa metodoloxía que adoptou como traductora, lle marcou o camiño a orientación que tiña que seguir. Rosalía foi unha excelente traductora, máis excelente cuanto máis libre, e sorprendentemente, cuanto máis libre, mucho máis fiel. Despois de darnos algunhas das escollas dos poemas de Ruiz de Aguilera, vertidos ao galego, escribe: "E es que el poeta tiene la mayor consideración, pero también la mayor indiferencia por lo que a los filólogos atañe. Mas, no se asuste, lector, respetuoso y tímido como soy, en ningún caso creo haber llegado a tales y tan abundantes transformaciones. He querido seguir la orientación, dije, de dichas traducciones, pero no el mismo camino. Me decidí así por la versión rítmica y rimada, siguiendo los modelos originales tal como creo que le hubiera gustado a Rosalía, mas tratando de guardar al máximo la semejanza, aún a riesgo de afear el resultado, sustituyendo, supliendo, variando en contadísimas ocasiones lo que dice el poeta, para respetar mejor lo que el poeta canta". Además, siendo esta edición bilingüe, como quizás siempre deberían ser al menos las de todas las traducciones de libros de poesía, la insuficiencia de mis logros queda más que favorablemente saldada y corregida. La versión castellana es así el trampolín donde se podrán apoyar los que no alcancen a desenvolverse directa o indirectamente en gallego. Efectivamente, o castelán serviu de lingua ponte para difundir a obra de Rosalía de Castro a outras literaturas, especialmente a lingua franca ao inglés, pero non só ao inglés. Pódese dicir que os primeiros versos en inglés son os de Unha vez tiven un cravo, publicados no ano 1909. Logo apareceu Oxford Book of Spanish Verse. Bueno, non me vou estender moito sobre as versións en inglés, porque supoño que Jonathan Duno tamén vai abarcar ese tema, pero bueno, simplemente tocar unhos cantos elementos para seguir un pouco o fio da miña intervención. Nesta obra, a escritora irlandesa, a traductora estudosa da obra de Rosalía de Castro, Miss Perry, sobre esta obra, esta poeta, pues, escribe: "A partir de entonces, la obra lírica de la autora de Follas Novas ha adquirido en Inglaterra una interesante difusión y son ya varios los estudios que en nuestro idioma se han consagrado al gran poeta gallego". Desde esas fechas, pues, non houve casi nada. Bueno, no ano 1964, pero unha obra que partiu, digamos, da cultura galega, da cultura de partida, que é unha edición de Filgueira Valverde. Bueno, teño aquí un pouquinho o mapa das distintas traduccións que se sucederon ao inglés, grazas ás que os anglófonos poden ler os poemas máis representativos da autora de Cantares, Follas Novas. Son, xeralmente, antoloxías, que responden case sempre aos gustos dos mediadores. Algunhas destas publicacións foron mesmo impulsadas polo menos financiadas pola cultura de partida,
con a intención de acceder a outras culturas. Mesmo buscan sair da habitual canle académica para facerse un oco no circuito comercial. Un dos primeiros a fuxir un pouquiño dese circuito académico pois é o caso de Michael Smith. Mike Smith publica Selected Poems nunha pequena editorial, pero coa intención precisamente de dirixilo a un público común, a un público xeral. Verteu, esta traducción está feita desde o castelán e, ademais, solicitou a axuda de dous profesores, un da Universidade da Coruña e outro da Universidade de Santiago de Compostela. Estamos aquí ante un traductor de recoñecido prestixio que conta no seu haber pues, con numerosas traduccións de autores da poesía española que buscan visibilidade internacional mediante a traducción para a lingua franca, como dicíamos, publicadas en Sherman's Books, nunha pequena editorial que conta cun repertorio, ademais, de traduccións moi, moi variado da poesía clásica ou contemporánea de varias linguas. Bueno, como vexo que me falta só 4 minutos, vou ter que espabilar, me parece. Pediu. Bueno, pues, entón non me paro máis no caso de Michael Smith, se acaso pues, podedes preguntar. Quero pasar a outros dous campos literarios, que é o caso da cultura xaponesa e da cultura rusa. Dicir tamén que nos mercados emerxentes prácticamente non temos traducción ninguna de Rosalía de Castro, mas temos Cantares Gallegos na versión xaponesa do profesor Takekazu Asaka, polimiar do presidente da Real Academia Galega Xesús Alonso Montero e introdución do propio traductor. Takekazu Asaka entrou en contacto coa cultura galega no ano 1978, cando se atopaba nun curso de doutoramento en Madrid, e desde a súa primeira visita a Galicia, en 1989, publica varios traballos sobre a lingua e literatura galegas. En 1993, dá a coñecer nunha revista xaponesa os 6 poemas galegos de Federico García Lorca, que escribiu pois, en Santiago, como sabe, no ano 1935, ao vincular, digamos, os dous poetas, Rosalía de Castro e García Lorca, Takekazu Asaka fai prova de coñecer a afinidade entre eles e a intención de introducir a literatura galega ao lector xaponés, que no ano 2002 xa podía ler 21 poemas de Cantares Gallegos no seu idioma. Temos outro caso, o caso de Elena Cernova. Como apunta a propia traductora, a editora de varias obras, aínda que as primeiras indicacións sobre a existencia das obras literarias en lingua galega as encontramos en algunhas publicacións da fin do século XIX, foi soamente na época recente cando a literatura galega comezou a facerse coñecida e apreciada en Rusia. Curiosamente, como no caso xaponés, a primeira traducción rusa da poesía escrita en galego foron os citados 6 poemas galegos publicados en 1960 no poemario Lírica Escollida de Federico García Lorca, vertidos a través do castelán esta vez. As obras de Rosalía de Castro aparecen por primeira vez en 1977 en dúas antoloxías poéticas tituladas Poesías de Europa en 3 volumes e Poesía Europea do século XIX. Pero só a partir de 1994 empezamos xa a atopar varios volumes onde se traducen distintas obras do galego. E no caso de Rosalía de Castro podemos dicir que pues aparece no tomo 10, que está dedicado únicamente a Rosalía de Castro, está prologado por Xesús Alonso Montero. Esta vez, tanto os 40 poemas como os dous prólogos de Cantares Gallegos e de Follas Novas tradúcense directamente dende o galego. Todas as traduccións, di Cernova, as fixeron especialmente para a antoloxía poetas e traductores rusos que, traballando xuntos, procuraron e lograron conservar tanto a estrutura rítmica como a rima auténtica do verso, de modo que os poemas soan en ruso moi próximos ao original. Compre destacar tamén nesta labor a mediación de editoriais prestixosas, como o caso da editorial Nauka,
e os prologuistas, coñecidos especialistas da literatura galega. O outro caso que quería mencionar, pois, é o da, do traductor González, José Carlos González, traductor de tamén uns poemas de Cantares Gallegos e Follas Novas, que están recollidos nesta obra Ontologie Poétique. Na nota biográfica da autora, Robert Amnés, casi acabo, Estaba a aquí, sí, Presenta a Rosalía de Castro dentro da traducción da tradición bárdica como os poetas galegos da Idade Media e a súa poesía cunha forte influencia da temática romántica, pero na que imprime unha marca moi persoal. Malia que o traductor non puido facer a última revisión e que imprime a súa versión en algunhas belan fidel, a súa traducción está bastante ben lograda. Aínda que parece en algunhas ocasións que se permite algunha liberdade para escapar do sentido literal, hai que dicir que permanece fiel ao espírito dos poemas. En Francia, un país privilexiado pola súa literatura, que se preza de ser o que máis traduce, casi non lle prestou atención á obra de Rosalía de Castro. A última xornada de traducción, que se celebrou un ano máis no marco da Feira do Libro de París 2013, centrouse nas funcións, as modalidades e as dificultades actuais da traducción, especialmente a través do papel de mediador do traductor, a cuestión digital e as dificultades específicas das linguas raras. O tema dunha das mesas era traducir alén das fronteiras, e partía da idea de que as xoias da literatura estranxeira están en ocasións ocultas en países pouco explorados, a marxe das redes oficiais ou ben en xéneros pouco actuais. E os traductores son a miúdo os mellores á hora de dalas a coñecer e os mellores embaixadores dos seus autores. Entón, a primeira conclusión sería que na era digital da globalización contamos con diferentes traduccións da obra galega de Rosalía de Castro a moitas linguas, pero poucas son as versións das dúas obras completas que escribiu en galego. En termos cuantitativos, tampouco son moitos os poemas traducidos. Os traductores gozan de alta estima ou acadaron un noble prestixio dentro do campo literario de chegada que buscan un elemento diferenciador no seu haber como marca de calidade. Pero non todos leen en galego, polo que teñen que partir das versións en castelán. Este é o caso, por exemplo, dos poetas Michael Smith ou de Tom Howard, que está a preparar a versión dun terceiro volume de traduccións da obra de Rosalía Castro baseado na versión castelá de Mauro Armiño. Que quere dicir isto? Que existen traduccións en castelán que impulsan a difusión da literatura galega, pero ao mesmo tempo aínda temos que seguir lamentando que teñamos que pagar esa peaxe para traspasar fronteiras. Quedan aínda moitos campos, especialmente os dos mercados emerxentes, que non descubriron aínda a nosa musa na súa xusta medida. A colaboración de actores da cultura de partida e de chegada para aforrar esforzos e lograr mellores resultados é que está a conseguir maior froito. Pero hai que ter en conta que a irrupción da obra de Rosalía de Castro e de calquera obra da literatura galega debe evitar pasar por unha lingua mediadora. Unha lingua e unha cultura mediatizadas dificilmente conseguirán unha internacionalización efectiva e duradeira. Compre tamén unha estrategia de difusión axeitada. Muchas grazas. Moi ben, Áurea. A traducción é tamén sempre un exercicio de misreading. Eu quería ver a transparencia, né, de PowerPoint, lelo, né, entender a que este dicía que teña que rematar, que pechar. E non, né? Estás, moi ben. Entón agora, Jonathan, queres cambiar? Xa, xa. Moi ben. O primeiro libro da literatura galega publicado en inglés é Poems of Rosalía de Castro, publicado polo Ministerio de Asuntos Exteriores en Madrid no ano 1964, hai 49 anos. Na solapa interior do libro di que esta obra é a 17ª nunha serie de traduccións publicadas baixo os auspicios do Consello de Europa e foi subvencionada cunha bolsa súa. O propósito da serie é poñer a disposición dun público máis amplo a literatura escrita nos idiomas europeos menos coñecidos. O limiar e a selección son de José Filgueira Valverde, a traducción é de Charles David Lee, un nome importante na historia da traducción da literatura galega ao inglés, o ser o primeiro en traducir un libro.
O libro é unha escolma de 40 poemas galegos de Rosalía na súa versión inglesa. 13 dos 40 poemas proceden de cantares gallegos, os demais de Follas Novas. No seu limiar, Filgueira Valverde trata a vida de Rosalía, a súa obra, os temas recurrentes e o seu significado. Este libro ven celebrar o centenario da publicación de Cantares, non o 150 aniversario como agora. Destaca o editor a coincidencia entre a redescuberta dos bellos textos medievais e a busca de Rosalía nas profundidades de Galicia. Ninguén ensinara a Rosalía cales foran as tendencias primordiais da poesía galega. Ela atopounas por intuición e deulles nova vida. Afirma que Rosalía dá universalidade ao espírito de Galicia. O que fixo que ela fose un símbolo tan grande do espírito galego foi a maneira extraña na que uniu o prazer e a amargura, a angustia e o humor. Tal e como a xente galega fala dous idiomas, así o fan as súas emocións. Analiza as súas obras, destaca na súa poesía a soedade, a súa relación coa natureza, a súa idealización de xentes e cousas humildes, o seu sentido da xustiza, a súa descripción de costumes, o seu fogar, a súa necesidade da tristeza, a presencia da morte e o espírito religioso. Na súa nota do traductor que segue o limiar de Filgueira Valverde, comenta Charles David Lee que foi o meu desexo preservar, na medida do posible, o ritmo dos poemas orixinais de principio a fin. Sen embargo, entraron aquí e acolá certos cambios debidos á distinta natureza dos idiomas galego e inglés. Para empezar, tenramente imaginei que podía manter a rima tamén. Mas se o chego a facer, debería dicir moitas cousas que Rosalía de Castro non di. A traducción tal e como está, coido que é moi fiel ao sentido da poeta e espero que o seu significado. Por tanto, como afirma Rose Macaulay cando fala de varias traduccións en verso, para que engadir rimas? Dito iso, empreguei unhas poucas asonancias onde semellaron especialmente apropiadas. As citas, evidentemente, veñen en inglés, son traduccións miñas. Debemos esperar 27 anos, ata 1991, para a seguinte escolma da poesía rosaliana, que só o terceiro libro da literatura galega publicado en inglés. É dicir, despois de Poems of Rosalía de Castro, han pasar 25 anos ata que se publique outro libro da literatura galega en inglés. A escolma, titulada simplemente Poems, é obra de dúas profesoras de español na Universidade do Norte de Arizona, Ana Marie Aldaz e Barbara Gant. A traducción foi revisada pola poeta Anne Bromley, daquela profesora de inglés na Universidade de Radford, Virginia. Forma parte da serie Mulleres Escritoras en Traducción, que publica a Universidade Estatal de Nova York. Na contraportada di que este libro presenta traduccións de poemas da poeta española Rosalía de Castro, que se considera hoxe unha das figuras máis sobresaíntes da literatura española do século XIX. Compárselle con Emily Dickinson e Walt Whitman. Coméntase que, de chegar Rosalía a escribir en inglés, estas traduccións poemas achegaríanse moito ao verso que ela escribiría. Tan en armonía están cos orixinais. O libro conta con dous limiares, o primeiro asinado polo director de Estudos da Muller da Universidade do Norte de Arizona, Joseph Bowles, e pola propia Anne Bromley. Intenta situar a Rosalía nos marcos dos termos romanticismo, modernismo e feminismo. Compáraselle con William Blake e Walt Whitman na súa compaixón pola xente oprimida, con Robert Frost na maneira de exaltar un país, con T.S. Eliot
na maneira de emparejar as paisaxes cos pensamentos. Con Eliot, Wallace Stevens e Hart Crane na crise da fé religiosa. Con William Carlos Williams, Theodore Rutger e Sylvia Plath na súa espiritualidade persoal e mística. Segue este limiar outro limiar máis longo asinado polas dúas traductoras que abrangue a vida da poeta Rosalía no contexto da literatura española, Rosalía e o lector anglófono, unha análise temática da súa poesía e a propia traducción. Xustifican a súa escolma unha mostra representativa do estilo e da temática de Cantares Gallegos, que consta do prólogo e de 5 poemas. Unha mostra máis extensa de Follas Novas e de Las Orillas del Sar, dado que estes dous libros incluen os seus mellores poemas sobre os que descansa a súa reputación. En efecto, a selección de Follas Novas consta do prólogo e de 50 poemas, a selección de En las Orillas del Sar consta de 65 poemas, un total de 120 poemas, cunha preferencia polos poemas curtos e líricos. Nas nosas traduccións guiámonos pola máxima de que unha boa traducción en prosa é preferible a unha mala traducción en rima. E, por tanto, eleximos non utilizar a rima excepto en contadas ocasións. Din que a colaboración coa poeta Anne Bromley foi clave en formar o estilo, a dicción e o ton das nosas traduccións. E dan un exemplo de como as súas versións se fixeron menos literais e máis poéticas cando foron revisadas. 1991 é o ano no que publica Kathleen March a súa Anthology of Galician Short Stories, Así vai o conto. A década dos 90 ve un total de 9 títulos da literatura galega publicados en inglés, co traballo de traductores como Caris Evans Corrales, Jack Hill, Colin Smith e John Rutherford. A década dos anos 2000 ve un incremento, 21 títulos da literatura galega en inglés cos mesmos traductores e outros como Roy Boland, John Burns, Erin Moore e Jonathan Dunn. Entre estes títulos está a terceira escolma da poesía rosaliana, os Selected Poems, en edición do poeta irlandés Michael Smith. Por vez primeira en versión bilingüe, que sacou a editorial que máis literatura galega publicou en inglés, xunto con Harville Secker e Small Stations Press, que Shearsman Books, en 2007. Na contraportada di que Cantares Gallegos representa unha contribución maior o resurdimento da literatura galega despois de séculos de abandono. En efecto, a primeira contribución significante dende a Idade Media. E que a autora sufriu porque era unha muller poeta en primeiro lugar, mas tamén porque era provincial, entre aspas, e porque escribiu parte da súa obra máis importante en galego. O libro consta dun breve limiar, cunha pequena biografía con certos erros. O seu marido chámase Miguel Murguía. Cantares Gallegos foi unha contribución maior para o rexordimento da literatura galega despois de séculos de inexistencia, mesmo dende a Idade Media. E pregunto, por que neste caso, a parte dos textos escritos que houbo, sempre despreciamos a literatura de tradición oral? Afirma o editor que Rosalía non foi unha Emily Dickinson española, dado que a súa experiencia foi sempre imbuída dun sentido comunal, normalmente ausente na poeta norteamericana. Os poemas escollidos, mellor se chamaban poemas e prosa escollidos, porque ao final do libro o editor inclúe unha traducción de Las Literatas.
No índice parece que son 8 poemas de a mi madre, cuando en realidad son as 8 secciones de un mismo poema. He pasado mismo con cantares gallegos, que parecen ser 5 poemas, pero solo son un, Campanas de Bastavales. A dato do libro, dase como 1868. De Forras Novas é o prólogo seguido de 25 poemas dos libros Baguedás e do Íntimo. Ningún poema dos libros terceiro a quinto. De En las orillas del Sar son 29 poemas, un total de 26 poemas galegos e 30 poemas castelans, co texto engadido de las literatas. Sobre a traducción, confesa o editor que consultou versións literais dos poemas galegos en castelán. Aparte disso, destaca que non versificou os poemas de Rosalía, esperando así evitar a debilitación da paráfrase e do recheo. A cambio, tentei acadar ritmos apropiados para cada poema e ao mesmo tempo permanecer fiel aos meus originais. Aquí teño que andar un pouco de cuidado porque o meu escritor está na aula, pero tiña aquí unha nota a pé sobre isto. Teño moitas notas a pé, pero vou ler unha. Isto é o que quero dicir. Hai certa obsesión dos traductores coa fidelidade aos orixinais. Para min, os orixinais non son exactamente orixinais, senón que de algún xeito tamén son traduccións. Traduccións de historias contadas, de experiencias vividas, de coñecemento adquirido, de ideas recibidas. Todo o que fai o ser humano nesta vida é traducción. As cousas pasan a través del, incluída a vida. A meu ver, é moi importante o traducirse un texto escoitar a traducción en vez de facela. Así somos fieis non á letra do texto que traducimos, senón ao seu espírito. Unha vez que se entenda todo o proceso humano como traducción, cambia o significado da fidelidade. Fidelidade a quen ou a que. E xa nunca é imposible traducir un texto, porque se traduce o espírito do texto en vez da letra. Evidentemente, na maioría dos casos, é a letra que se traduce tamén. Pero debe existir esta marxe. Non se debe entender este proceso como un proceso pasivo. É un proceso no que o traductor participa activamente, dando e sacando sentido conxuntamente. Os 3 anos e medio dende 2010 viron outros 21 títulos da literatura galega publicados en inglés. Un incremento notable. O primeiro título sae en 1964. De 1989 a 1999 son 10 títulos. Na década dos anos 2000 son 21 e 21 de 2010 a hoxe. Destes, un é a cuarta e máis recente escolma da poesía rosaliana, The Poetry and Prose of Rosalía de Castro, editada por John e Eileen Diva e publicada por Edwin Mellon Press en 2010. Esta é a escolma máis voluminosa. O libro conta con 2 limiares, un de Marco Arenas, profesor da Universidade Estatal de Connecticut Central, que aboga por un mellor coñecemento de Rosalía de Castro, inxustamente relegada á insignificancia por razóns totalmente irrelevantes á calidade das súas obras. E outro máis extenso dos 2 editores no que se tratan a traducción, a Galicia, os espíritos supernaturais, a lingua galega, a vida e o legado, os temas e as técnicas, as obras principais, o éxito,
e os sucessores. O libro consta de 3 textos en prosa, a dedicatoria o prólogo e 15 poemas de cantares gallegos, a dedicatoria o prólogo e 56 poemas de follas novas e 36 poemas de En las orillas del Sar. Un total de 107 poemas, mai los textos en prosa. A Escolma segue sendo a máis voluminosa por tratarse dunha edición bilingüe e porque se dan poemas longos e completos, especialmente os de En las orillas del Sar. Ademais, cada texto vai acompañado dunha descripción contextual. Os textos aparecen nas páxinas impares, as traduccións nas páxinas pares, o cal impide lelos simultaneamente. Un lamentable erro de deseño que sería moi doado rectificar. No seu limiar declaran os editores que o seu obxectivo primordial foi a absoluta fidelidade aos orixinais de Rosalía. Sacrificamos o son ao sentido sempre, a menos que veñan os dous xuntos sen costura. Como as editoras de poems foron atentos ao sesgo lingüístico de xénero ao longo deste proxecto. Agás a Escolma de Griswold Morley, de 60 poemas de En las orillas del Sar, que saiu en 1937, hai outras dúas escolmas da poesía castelá de Rosalía. Rosalía de Castro, Selected Poems Rendered into English Verse, e Rosalía de Castro, Margarita and Other Poems in Spanish and English, autoeditadas en 2011 polo escritor e cinéfilo australiano John Howard Reed. Se entras en Amazon e buscas Rosalía de Castro baixo libros, a primeira destas dúas escolmas é a primeira traducción ao inglés que verás, a venda por $10, e que o lector non informado probablemente mercará. Seguido da escolma a meu ver desigual de Michael Smith, a venda por $17. A escolma de Aldous Gant e Bromley non sai ata a sétima páxina e véndese por $30, se é que o lector chega ata aí. A moi loable escolma dos Diva sai na páxina 10 sen imaxe da cuberta, que o fai pouco visible, e por un prezo absurdo de $150. Os prezos das publicacións de Edwin Mellon Press son moi altos. Por tanto, é probable que o lector xeral quede ou coa escolma dun afeccionado australiano de poemas castelans reconstruídos, repetidos e mesmo incompletos, ou se opto por pagar un pouco máis coa escolma de Michael Smith, que conta cun só poema de cantares gallegos e con ningún poema dos libros terceiro a quinto de Follas Novas. Isto preocupoume un pouco. É só en febreiro deste ano que sae un poemario completo de Rosalía de Castro en inglés, Galician Songs, en traducción da poeta canadense Erin Moore, editado pola miña editorial Small Stations Press en colaboración coa Xunta de Galicia, con distribución directa nos mercados do Reino Unido, de Estados Unidos e de Australia. Constitúe unha edición seria dunha traductora con ampla experiencia, cun limiar no que aboga a traductora pola relevancia de Rosalía no século XXI en inglés. Explica como mantivo a musicalidade dos versos baseándose nas cancións do Oeste que escoitara na súa menez. Os 36 poemas da segunda edición de 1872, co poema de Ventura Ruiz Aguilera, nunha fonte distinta, non numerado. Os demais poemas están numerados todos, incluída a resposta de Rosalía ao poema de Ruiz Aguilera. Un apéndice cos dous poemas engadidos na edición de 1909,
o glosario de voces galegas que preparó Manuel Murguía, por la musicalidad de los propios términos que se dan sen a su acepción. E dos índices, un dos títulos dos poemas en inglés y otro dos títulos en galego, para que el conocedor dos textos en galego pueda topar o poema que busca. A edición completa en inglés de Cantares Gallegos corrige una eiva que había en el mercado anglosajón, a falta de un poemario completo de Rosalía en inglés. Y hasta cierto punto obvia a necesidad de una escolma o contar al lector anglófono ya con libro completo. Pero están por sacar en inglés ediciones de Follas Novas y de En las Orillas del Sar. Y como editor sigo empeñado en publicar estos dos títulos. Y voy a acabar con una última nota a P. A mitad de mi exposición está en notas a P porque era muy longa. Para el lector xeral, son absolutamente irrelevantes las traducciones no publicadas, como las de Anne Marie Morris, y de relevancia limitada, al achegarse a obra de Rosalía de Castro, las traducciones incluidas en antologías xerais o en estudos, como las de Aubrey Bell, Kathleen Culp Hill, Annette Meakin o Edwin Morgan. O lector xeral en inglés necesita contar con libros de literatura que leven o nome de Rosalía de Castro na portada, feitos con calidad, a un precio normal y debidamente distribuidos. A 128 años de su muerte, sigue habiendo importantes lagoas na disponibilidad da obra de Rosalía na lingua mundial que é o inglés. Refírome á falta de edicións completas en inglés, debidamente traducidas e distribuídas dos poemarios Follas Novas en las Orillas del Sar. Moitas gracias. Muy bien. Parabéns e grazas a Jonathan por a súa labor de editor, de traductor tamén, que pode describir ben as estrategias das súas traducións e das traducións de outros, e tamén grazas a Áurea, polo traballo do grupo Vitraga, que é fundamental tamén para todos os estudos de traducción, non só por lo que respecta o tema dos rexistros, de ter un rexistro fiable das traduccións da literatura galega en das linguas máis universais. Né? Tamén Olga Castro, profesora de estudos hispánicos, de traducción, saiu de estudos hispánicos, traductora de estudos de traducción en Inglaterra, en Birmingham, entón, adiante. Falar de última ten a ventaxa de que hai moitas cousas que a dicir que xa se dixeron, así que espero que iso me permita aterme os 20 minutos de intervención. Ben, agradecementos á organización, por suposto, pola invitación. Pero agradecementos tamén a profesora Áurea Rodríguez, profesora miña, ademais, hai uns anos, e ao traductoriento Rogelio Zandán, porque coas súas intervencións xa foron contextualizando un pouco o que vai ser a miña. É un contexto estupendo para que eu poida entrar xa de cheo no tema que me ocupa, que é facer unha chega necesariamente breve a proxección exterior do discurso feminista rosaliano a través da traducción ao inglés. E máis en concreto, centrareime nos metatextos. A análise lingüística queda para o artigo en papel, porque a todo non dá tempo. E de aí o título da miña intervención que podedes ver na pantalla.
Comezarei moi brevemente tocando a relevancia do aspecto feminista na proxección exterior da obra rosaliana, un aspecto que xa tocou antes a profesora Catherine March. Logo contextualizarei a Rosalía de Castro nas rutas do tráfico literario da tradición de autoras galegas a outras linguas, e máis especificamente o inglés. E finalizarei con esta reflexión sobre a metatextualidade das tradutoras e tradutores sobre a componente transgresora de xénero nas traducións ao inglés de Rosalía. Ben, por que daquela o interese no feminismo literario rosaliano? Non é nada novo dicir que a crítica feminista galega, a crítica literaria feminista galega, ten desvelado nas últimas décadas como a canonización de Rosalía de Castro no sistema literario galego transmitira tradicionalmente, polo xeral, unha imaxe da autora que acalaba o seu discurso fondamente transgresor desde o punto de vista do xénero. E ao mesmo tempo esta crítica ofrece unha relectura da produción literaria da autora en clave feminista, descubríndonos así a existencia dunha Rosalía de Castro poliédrica, plural e moi rica, que conxuga a súa conciencia nacional cunha perspicaz conciencia de xénero para identificar a discriminación que sufrían as mulleres da súa contorna. En palabras de Pilar García Negro, trátase dunha feminista en la sombra, que é ademais o título dun documental que xa polo ano 2003 se emitiu en la 2, como parte desta serie de mujeres en la historia e que é moi recomendable para descubrir este feminismo literario rosaliano. De feito, a mesma Pilar García Negro afirma no especial Actualizar a Rosalía, no número 26 da Festa da Palabra Silenciada, que o feminismo non é adxetivo ou circunstancial na obra da nosa escritora, senón substantivo. Isto é, constitúese como un principio organizador de toda a súa obra e, por tanto, a xinocrítica ou os estudos de xénero amósanse válidos e aptos epistemolóxicamente para estudala e avaliala. O discurso fundamente transgresor desde este punto de vista de xénero está moi patente na prosa en castelán, Lieders, La hija del mar, Las literatas, Carta a Eduarda, pero tamén serán as traducións as que máis tempo lles dedique hoxe, pero tamén se atopan en boa parte das obras poéticas en galego e castelán da autora case como de maneira transversal. Non é lugar de deternos aquí a falar das escollas lingüísticas do galego e do castelán, porque iso sería xa outro relatorio en si mesmo, entón imos a meter todo xunto e non facer ninguna diferenciación provisionalmente. Ben, todo isto o que fai convertir a autora galega nunha pioneira do feminismo literario occidental. E isto, sen dúbida, propiciou que autoras como a profesora Elena González teñan feito un chamamento a propor un cambio de foco na interpretación da obra rosaliana, máis concretamente dos poemarios en galego, para que, en contra da tendencia habitual, agora se invirtan os termos e se antepoña o seu compromiso coas mulleres diante da proposta de construción nacional. Di Elena González que, xa que logo, é a vindicación a que artella a nación na obra de Rosalía de Castro, e non a inversa, como parece inferirse dos costumes críticos. E aquí a énfase é miña. Ben, se querer extenderme máis en cuestións que xa se teñen traballado moito e moi ben, simplemente quero concluir afirmando que, se como propón Elena González, é a vindicación a que artella a nación, entón o discurso de xénero combativo e transgresor é transversal en Rosalía de Castro e tamén esencial. E de aí este interese meu en ver como se traslada esa componente na proxección exterior. Daquela, algunhas das preguntas que intentarei responder ou abordar de algún xeito son: tense en conta esta componente de xénero a hora de traducir, en concreto, a inglés? Hai algún tipo de reflexión metatextual? Antes a profesora Áurea Fernández falaba do papel das traductoras e traductores como iniciadores. Daquela hai un activismo, un papel moi consciente a hora de traducir a Rosalía de Castro. Reflíctese isto nos metatextos? Potenciase, limítase de algún xeito este discurso de xénero transgresor? Para responder a estas preguntas, vou comezar cunhas breves reflexións sobre o feminismo en traducción no contexto dos estudos galegos, para ver logo o contexto da proxección exterior das escritoras galegas.
Ben, un dos campos de análise das teorías feministas sobre traducción, un dos moitísimos campos de análise, céntrase en escudriñar, en esculcar que se traduce, a quen se traduce. Estes estudos desvelaron a discriminación que tradicionalmente sofren as autoras, ao existir unha tendencia global a traducir moitas menos autoras que autores. E non falo somente en termos absolutos, porque en determinados períodos históricos, certo, pois que menos autoras non producían, tiñan unha produción literaria, senón tamén proporcionalmente, mesmo en períodos de produción literaria de autoras moi abundante. Esta tendencia, por suposto, dase tamén no caso da literatura galega, e un aspecto que teño abordado en traballos previos, tanto vendo a traducción de literatura internacional de autoras cara ao galego, como tamén a traducción de autoras galegas cara a outras linguas. Para por un par de exemplos que ilustren esta última tendencia, tocante a o que a exportación da literatura galega, se lle botamos unha ollada aos datos compilados nas 739 páxinas deste catálogo de obras literarias en lingua galega traducidas a outros idiomas, disponible na rede, que cobre as traducións até o ano 2000, vemos que dun total de 258 figuras autoriais, só 32 son autoras. Isto implica un 12,40%. Se nos centramos agora na traducción da literatura galega cara ao inglés, que é o tema no que me vou, ao que me vou cinguir hoxe, e considerando a traducción de libros únicamente, dun total de 31 libros na páxina que moi eficazmente e actualiza Jonathan, a vez que hai novas traduccións, e como está vendo tantas, un bo exercicio cada vez que se fala disto ir a mirar, entón xa había máis que a última vez. Entón, destes 31 libros traducidos desde o galego ao inglés, só 8 libros son de autoría feminina e son de autoría de 5 escritoras. Chus Pato, con 3 títulos, os 3 traduccións de Erin Moure, María Xosé Queizán, María do Cebreiro e Lupe Gómez. Aínda que non é un libro en sentido únicamente un libro, digamos, un volume literario, senón que é un volume de estudos de Lupe Gómez que inclúe traduccións a varios idiomas. Ben. No entanto, dentro desta tendencia destaca o que dou en chamar a excepcionalidade rosaliana, porque no sistema galego, Rosalía de Castro é unha das figuras autoriais máis traducidas a outros idiomas. Só por detrás coido que de Neira Vilas, se ninguén me corrixe, é que segue sendo así. Ben, e de termos en conta as antoloxías que están publicadas, das 21 antoloxías publicadas en traducción, 4 delas son para Rosalía de Castro tamén. Ben, daquela, unha vez detectada esta tendencia, un dos principais obxectivos das teorías feministas da traducción é a de utilizar a traducción tamén como unha ferramenta política coa que recuperar obras de autoras esquecidas, de autoras silenciadas polo canon patriarcal, e tamén de contribuir a súa difusión para fomentar e facilitar diálogos entre sistemas literarios distintos. No caso da traducción da literatura galega a outras linguas, temos, por suposto, o obxectivo xeral de proxectar a literatura galega cara a un público internacional, cara a un sistema literario máis global. Pero temos, ademais, un obxectivo engadido, polo feito de ser o sistema literario galego un sistema minorizado ou un sistema feble, por utilizar a terminoloxía de Antón Figueroa. Nestes casos, traducir a outros idiomas e a outros sistemas máis consolidados, como defenden a teoría dos polisistemas dentro do que son os estudos de traducción, pois posúe un forte impacto simbólico no autorrecoñecemento do seu propio valor literario e tamén na autoestima propia, de forma que exportamos para dármonos a coñecer fora, pero tamén para coñecérmonos e recoñecérmonos a nós mesmas e nos mesmos. E isto creo que se pode vincular moi ben co que comentaba antes Kathleen March, de que traduce para os galegos e galegas. Aí está esa autoestima que sempre ten a traducción.
Esta concepción da traducción como ferramenta política está acompañada por un uso esmerado de metatextos, como un xeito de permitir o que o antropólogo Anthony Appiah acuñou como thick translation, unha traducción densa, unha traducción acompañada de prefacios, de introduccións, de notas a rodapé, nas que se contextualice a obra, en este caso, pois se poda facer énfase tamén no discurso transgresor. Metatextos tamén como visibilidade e moi unidos a esta ética da traducción da que se falou en sesións anteriores. Dado que non é posible ser neutra, ser obxectiva nunha traducción, é un acto de honestidade visibilizar a comprensión que cada traductor ou traductora ten do texto que vai a traducir. Ben, pois despois desta introducción ao tema, en concreto, vou a avanzar para chegar á componente analítica do meu relatorio, que, como avanzaba antes, consiste en responder á pregunta de como se traslada a nivel metatextual, e non falo aquí do puramente lingüístico, senón dos metatextos, como se traslada a nivel metatextual a componente transgresora de xénero que é transversal na obra rosaliana. Bebendo de estudos críticos previos, logo das introduccións que fixeron Aurea e Jonathan, seguro que podemos avanzar moi rapidiñamente porque vos van sonar os títulos todos. Pois bebendo de estudos críticos previos, considera interesante dedicar uns minutos a esta obra compilatoria, Poems, publicada no ano 91, publicada na colección de Women Writers in Translation, na que, como se indica nesta cita que podedes ler aquí, as traductoras deciden que van facer visible a voz poética feminina, a non ser que haxa indicacións moi claras en sentido contrario. Isto fai que a voz poética fale, obviamente, en feminino, ao contrario do que sucedera nas traducións do ano 1937, por exemplo, a cargo de Griswold Morley, no que se traduce sistemáticamente a obra poética rosaliana polo masculino. E isto é un estudo moi, moi interesante e moi íntegro feito por Joyce Tolliver, no artigo que tedes aí, fai unha comparativa entre estas dúas traduccións. Pero ben, bebendo disto e avanzando cara as obras cunha componente de xénero máis clara, temos que nomear as tres traduccións das que xa falou antes Kathleen March, porque son traduccións dela, da prosa en castelán de Rosalía de Castro. Aí podedes ver unha das portadas, a que se publicou en formato libro, A filla, la hija del mar, Daughter of the Sea, e aquí están as outras dúas separatas, que a propia Kathleen tivo a ben traerme hoxe para poder mostrar, destas traduccións. O que sucede con estas traduccións, que xa foron estudadas dun xeito bastante riguroso por Iria González Liaño nunha tese de licenciatura, e daquela o meu traballo débelle moito ao traballo previo feito por González Liaño, pois nestes traballos González Liaño explica a consideración da iniciadora e traductora sobre Rosalía de Castro non só como autora do primeiro manifesto feminista na Galiza, Liedres, senón tamén como pioneira no feminismo literario universal. Deste xeito, a traductora Kathleen March desexaba difundir en inglés estas obras para que Rosalía de Castro formase parte da historia literaria mundial, é dicir, para que se incluíse a nosa autora nos estudos comparados dos primeiros momentos do feminismo moderno en Europa. Este empeño reflíctese no uso dos metatextos nas traducións, nos tres casos, nas traducións da mediadora cultural e ideolóxica que é a traductora. Na primeira das traducións, en Daughter of the Sea, co seu prólogo inclúese un limiar con información exhaustiva acerca da vida e obra de Rosalía de Castro, o marco histórico e social da autora, e inclúese tamén notas a rodapé coa transcrición de nomes citados ao longo da novela,
amplificando así e explicando a importancia destas personaxes en relación coa defensa das mulleres, pois ao pertencer a un contexto europeo máis afastado no tempo, poderían resultar descoñecidas para o público norteamericano ao que ian dirixidas as traducións. No caso de Liedes, inclúese un limiar, que vos ensinaba antes a separata na que se publicou, inclúese un limiar antes do texto traducido, no que tamén se introduce a figura de Rosalía de Castro, e se denuncia a censura e o silencio que arrodeou a estes escritos. E como di a segunda das citas, tiveron que pasar varias xeracións, preto dun século despois da súa morte, antes de que Rosalía de Castro fose recoñecida polas súas ideas nacionalistas e feministas. Finalmente, as literatas, traducido como Blue Stockings, aquí, é a segunda entrega da colección Alembrada, na que tamén non hai unha introdución, ningún limiar, pero sí un notas ao final explicando termos culturais e, de novo, ampliando información sobre as obras e as escritoras relacionadas con Rosalía de Castro. Despois destas traducións dos anos 95, 96 e 97, no 2007 publícase esta obra da que xa falou antes Jonathan, con algunhas seivas, con algúns problemiñas que dan a impresión de ser unha edición non moi coidada, en o que, como ben comentaba tamén antes Jonathan, aínda que se titula Selected Poems, inclúe dous textos de prosa. Un é a introdución de Follas Novas e outro é Las Literatas, traducido aquí como Women Writers. Neste volume non hai unha contextualización previa da obra Las Literatas, nin se explica en ningún momento o criterio para meter un texto de prosa no medio dun volume que se presenta como poético. Xusto ao remate dos agradecementos, no último parágrafo, explícase, como xa se comentou, que nas traducións se axudara por textos, traducións literais, o que sexa que iso signifique, o español, feitos por amigos e amigas de españoles. A continuación, pero xa fora do que son os agradecementos, como se fose xa ningún agradecemento, unha nota ao final dice, nota, incluindo as pezas de prosa de Rosalía, por canto nos ensinan sobre as dificultades que unha escritora tivo na España do seu tempo e tamén por lo que nos din algunhas das súas ideas sobre a escritura. O tradutor e editor Michael Smith, nunha entrevista publicada en Mundo Adiante e realizada por Jonathan Dunn, explica que, ben, o xeito en que coñeceu a Rosalía de Castro foi porque atopou o seu nome en algúns libros sobre feminismo, pero que logo mirou, estivo vendo os seus poemas, e ou ben non estaban disponibles, ou ben non estaban traducidos dunha maneira que a elle parecera suficientemente boa. E logo fai énfase no concepto de fidelidade aos orixinais que xa se comentou, co cal tampouco vou a dedicarse máis tempo. Vou a pasar á última obra que quero analizar, que efectivamente custa $150 e que é este tocho de aquí, que se publicou no ano 2010, The Poetry and Prose of Rosalía de Castro, a Bilingual Facing Page Edition. Unha edición e traducción do galego e do castelán de John Deaver e Aileen Deaver, pai e filla, ademais, que se presenta na web da editorial, como tedes nesta cita, como o volume de poesía e prosa de Rosalía de Castro máis íntegro e representativo xa máis traducido ao inglés. Xa Jonathan avanzou un pouquiño a estrutura do libro, ten un prefacio do profesor Marco Arenas, ten logo unha introdución do tradutor e tradutora, logo inclúense 4 capítulos, todos bilingües, e todos inclúen a súa propia introdución. Finalmente inclúes ademais unha sección bastante ampla de notas, como se fosen notas ao final, unha bibliografía extensa e un índice
para localizar, ¿no? Unha terminoloxía co calé, realmente unha edición moi coidada. Se votamos ou se consideramos polo miúdo as 25 páxinas da introducción xeral, atopamos, por exemplo, desde unha perspectiva de xénero, a preocupación do traductor e traductora pola utilización que fan do nome de Pía de Rosalía. Sabedores como son de que os nomes de Pía se utilizan con moita frecuencia para dirixirse a mulleres, a escritoras, a políticas, etc., e que eso implica sempre unha minorización, de xeito consciente ou máis ou menos consciente, pero acaban minorizando sempre. Neste caso, explican os seus motivos e din que, neste caso, lles suxire unha familiaridade respetuosa e un recoñecemento tácito. Entón, fano, pero dunha maneira consciente, que é algo pois, que se agradece. Unha segunda reflexión que se pode facer é a reflexión que o traductor e traductora realizan sobre os problemas de traducción do xénero lingüístico. Demostran ser plenamente conscientes destes problemas de traducción e tamén de debates previos que houbo, porque mencionan explícitamente a traducción de Aldous, Gant e Bromley do ano 91, que mencionaba ao comezo. Entón aquí explican como prestan moita atención a non incorrer nun sexismo lingüístico nin nun androcentrismo, de xeito que utilizan o xenérico cada vez que no texto de partida, non vou dicir orixinal, porque non o é, no texto de partida aparece un masculino que consideran que ten función xenérica. E aí poño un exemplo, cando los hombres ten función xenérica, tradúceno non como men, senón como people, humans, humanity, o que sexa. Se ven si manteñen o masculino cando a utilización de los hombres pois ten unha connotación masculina. O que non fan é explicar como traducen o feminino cando ten un significado explícito de feminino. Xa para rematar, nun momentiño poño un exemplo. Pero antes de chegar a ese exemplo, nesta mesma introducción, explican tamén os criterios de inclusión e explican explícitamente por que deciden non só incluir estes tres textos de prosa, donde a mensaxe combativa desde un punto de vista de xénero é máis forte, senón que abren a obra con estes tres, con estas tres traducións. Comentan que xa vai para varios anos que a crítica literaria esculca con atención os temas feministas no traballo rosaliano. E parecelle suficientemente importante como para abrir así o seu libro. Se ben, unha das críticas que eu lle fago a esta traducción é a perda da componente feminina de La hija del mar, que agora se traduce tamén dunha maneira neutra como child en vez de daughter, por exemplo, que Cathy March optara, non, por esta opción antes. Simplemente para que vexades que os títulos cambian completamente nas traducións do 95, 96 e 97 feitas por March e nas traducións do 2010. Análise lingüística, como dicía, virá despois. Ben, para concluir, quixen ver a proxección exterior nas traducións ao inglés do discurso feminista rosaliano, centrándome en como a traductora ou traductor presenta este discurso nos metatextos. Semella que se cadra coa salvedade de Michael Smith, no resto dos casos o avance que se vai facendo dentro do sistema literario galego, no que a componente feminista sempre, sobre as obras rosalianas está máis e máis presente, se vai reflectindo tamén nestas traducións. Deste xeito, as traducións non só reflicten estes discursos, senón tamén construen, axudan a construir este mensaxe e este coñecemento da autora galega como unha pioneira do feminismo literario, e funcionan deste xeito como ferramentas políticas. Así pódese considerar que as traductoras e traductores son ou desempeñan un papel fundamental nestes movimentos intelectuais e no desenvolvemento das sociedades mediante a elección particular de determinados textos para traducir. Ora ben,
queda pendente a cuestión da difusión, a cuestión da distribución, porque efectivamente pagar 150 dólares por un libro para poder ter acceso a estas traduccións non está ao alcance todos os petos, e porque conseguir pois separatas coas traduccións de Kathleen March pois tampouco pode ser a, non, necesariamente a cuestión máis fácil. E aí o deixo. Moi ben. Pois moitas grazas, né? Áurea, Jonathan, Olga. Foi un amplo recorrido dende a traducción como a vindicación, né, de autores, autoras, de temas, ata a pragmática da traducción. Eu quero salientar xa o tema da profesionalidade. A profesionalidade da traducción e a profesionalidade da edición. Xusto esa nota de Jonathan é unha bomba. Por qué? Porque uno dos problemas máis grandes que temos para a tradición, xusto as literaturas, eu vou dicir agora que non son tan comerciais como as literaturas hexemónicas no mercado mundial, o da distribución e o da profesionalización dos traductores e dos editores e dos circuitos nas que circulan as traduccións. Né? As editoriais teñen criterios de calidade, né? Que autopublicacións non teñen. E autopublicacións académicas ou universitarias tampouco teñen en xeral. Né? Claro, falouse tamén da competencia transcultural que teñen que ter os traductores, pero non se falou, sí que falou Jonathan, pero que ainda podíamos falar máis, da calidade literaria das traduccións. Os textos literarios, os textos poéticos teñen que ser poesía, teñen que ser literatura nas linguas de chegada, nos sistemas culturais e nos sistemas literarios de chegada. Dito isto, tedes preguntas, tedes observacións. Grazas. Sí, ¿no? Moitas grazas polas vosas intervencións, e tamén aproveito para felicitar a profesora Mart. Unha pregunta, bueno, que no fondo xa quedaba agora na mesa, non? Que a min interésame o impacto, non? Dicir, ese chanzo que vai máis alá dese producto, non? Rematado, que aumenta a nosa autoestima, como ben dixestes xa, non? Pero, a ver, eu creo que temos que facer tamén un traballo de autocrítica, non? Nese sentido, e non conformarnos xa a estas alturas con termos 50 ou 100 traduccións caro inglés, por outra parte, que non me parece, a ver, pareceme que está moi ben que se xa caro inglés, mundo anglófono, pero creo que tamén temos que pensar en se iso é realmente a internacionalización da nosa literatura, esa debe ser a única vía, ¿no? Digamos, como política de traducción que se debe levar adiante a partir de agora, unha que se debe incidir. Esta pregunta, o mellor, non tedes por que respondela, porque quizáis é algo que teria que responder algún representante da administración. Pero, e xa remato, porque isto era máis ben unha reflexión en voz alta, quería saber se tedes datos dende a vosa perspectiva de estar fora, ¿no? Sobre, dende o punto de vista do editor, sobre distribución, éxito, impacto, número de vendas, etc. É dicir, a quen chegamos, quen compra estes textos, quen se interesa realmente por nós, ¿no? Aproveitando tamén, e por non, digamos, desprestixiar o feito de que se traduza cara ao inglés, que me parece absolutamente necesario, quería saber se tedes tamén datos sobre en que medida o feito de que se traduza cara ao inglés pode ser unha plataforma ou está sendo tamén unha plataforma para que se nos coñeza
non só a través do castelán como lingua de grande difusión, senón o feito de traducirmonos ao inglés, a nosa presenza nas feiras internacionais, etc., etc., vale, non, mediante esas antoloxías que se publicaron recentemente, para que haxa editores, axentes, etc., que se interesen pola nosa creación. Moitas grazas. Pode que Jonathan seja o máis o que teña experiencia. Eu despois podo falar de Alemanha, se queredes, pero... Vale, eu vou falar brevemente. Penso que, en parte, estou nunha minoría por estar aquí como editor e traductor somente. É dicir, non son universitario. Creo apaixonadamente na vía editorial como vía de exportación e coñecemento dunha cultura. Por qué? Porque un pode ler un libro en calquera momento da súa vida, en calquera lugar. Está moi ben que haxa un achegamento á cultura galega a través das universidades, pero estáste limitando a un sector reducido non solamente pola idade, senón tamén pola provenencia. Cando falas de libros, todos poden ter acceso. Eu non podo comentar sobre precisamente quen está lendo estes libros, quen está mercando estes libros, non teño eses datos. Pero polo menos que estea disponible para ese lector que teña interese, un libro de Rosalía. Porque iso pareceme importante. Se nin faz ese primeiro paso, non traspasaches a fronteira da túa cultura. Nosos editores e os traductores estamos vivindo realmente nesa fronteira. Vivimos nesa fronteira. Curiosamente, porque non cremos nesa fronteira, o cal non deixa de ser un proceso doloroso. Pero se non estamos ali, non se vai cruzar esa fronteira. Non quero limitarme a falar solamente dos editores e dos traductores, porque, como impliquei nunha nota P, creo apaixonadamente que somos todos traductores. Entón, todos estamos vivindo de algún xeito na marxe. Esa é a vida, a aprendizaxe, o proceso de dar sentido e sacar sentido. Iso para min é a vida. Sí que creo tamén, Olga tivo a xentileza de mencionar a lista de libros galegos publicados en inglés que manteño na páxina web da miña editorial. Tamén teño unha páxina web dedicada aos autores, á presentación dos autores galegos contemporáneos en inglés con máis detalle, máis espazo. E sí que creo tamén nese propósito. Hai que ir paso a paso. Isto leva tempo, pero estamos no bo camiño, porque o inglés é a lingua mundial hoxe en día. E sí que editores do mundo se achegarán aos libros dos autores galegos a través do inglés. Iso pareceme fantástico. Para complementar un pouco o que dixo Jonathan, agora, sobre a túa pregunta, hasta que non ten resposta da internacionalización desde o inglés, se ben coincido con Jonathan en que pode ser útil para feiras internacionais aonde vai a xente, bueno, editores, representantes, a botar unha ollada, non, a determinadas a producción literaria, creo que para o público directo non é a solución, porque en Gran Bretaña, nos Estados Unidos, consómese moi, moi pouca literatura traducida, pero inmensísimamente pouca. Entón, ter que atopar un oco aí desde unha posición de literatura
sistema literario feble. Alguén dixo que non estaba ben dicir periférico, entón estou evitando a palabra minorizada, feble. Pois é un reto, claro que o é. Entón, para o público directo é sempre moito máis difícil. As tiradas son moi pequenas e aínda así non se acaban. Por outro, bueno, non sei se as túas se acaban. As que eu teña estudado, pois, por exemplo, as de Planet Books, esta editorial galesa, que dende finais dos 90 publicou pois, libros de como Cousas, de Castelao, Méndez Ferrín, Carlos Casares, aínda continúa habendo exemplares a venda. Sobre o inglés como lingua internacional, como lingua franca, eu creo que isto é un coitelo de dobre fío. Por un lado é certo que o é, pero tamén cada vez están xurdindo máis discursos desde as marxes que cuestionan esta homoxeneidade, non? Que se intenta, e no mundo académico estamos vivindo, porque nos están obrigando a escribir en inglés, non? Cada vez máis. Entón, pois, eu aí teño unha posición un pouco máis... Sí, é unha cousa moi complexa, pero o que conta tamén é o lector. Né? O lector, quen lé, como podemos achegar a literatura ao lector noutros países europeos e non europeos. É a primeira fórmula, evidentemente, publicando os textos e facendo traducións profesionais, traducións literarias e buscando circuitos profesionais de distribución, pero eu coido que Kathleen Mack vai ter que dicir tamén alguna coisinha ao respeito. Unha coisinha. Quería falar das dúas Rosalías que se teñen mencionado, que son a Rosalía asequível e a Rosalía agresiva. Entón, a asequível o que dixo Jonathan de que o público leitor poida acceder á obra de Rosalía. Mas, cos prezos de $150, hai bibliotecas e librerías que non van nin cheirar o libro. E iso, entón, aínda fai falta unha Rosalía asequível e barata, barateira. Non, digo, de verdade, unha edición así como os clásicos que aínda existen. E iso pode parecer unha calumnia, mas é unha maneira de facer que teña leitores, en inglés ou en alemán ou en sueco. Logo, a Rosalía agresiva, simplemente non quero traballar sempre con ese tema, ser un pouco en plan de piada, ¿no? Mas cando vexo dos Diver a edición, e cando vexo Daughter of the Sea como Child from the Sea, eu choro. Sí, porque iso non é unha Rosalía agresiva facer pasar hija a daughter. Mas a diferenza en inglés é grande. Eles borraron o xénero. Iso para min é grave. Logo, outro exemplo é as literatas, que se pode, efectivamente, un dos termos que se emprega en inglés é literary women. Como era? Literary women, women writers, non admito ese termo. Pero esa connotación. Non, porque literata non é women writers. Ademais, eu escollín Bluestacking e defendo tamén, non son, simplesmente penso que Bluestacking é mellor, porque a cor é importante, como vimos no Cavaleiro das Botas Azuis, mas a palabra Bluestacking estaba na literatura en moitos lugares, en moitos escritos de mulleres. Bluestacking, inclusive vin Bluestacking e como adxectivo, as mesmas mulleres xogaban co adxectivo, que significaba as mulleres que non debían estar, mas estaban, non? No hai.
no he ido a la literatura. Y luego, leyendo revistas francesas de época, bablu, por todas partes. Obras de teatro, feitas por hombres, por mujeres, era blue stockings y bablu, no era nada nuevo, no era invento mío para que fuese más agresiva Rosalía. Mas yo prefiero que sea un chisco más agresiva que no monótona. Bueno. ¿Queréis contestar? Que concordo plenamente sí. Con lo que he dicho. Sí, porque eu puedo subliñar también o tema de que para mí a proxección exterior non é primariamente cuestión de marketing. Sí, as institucións nós temos que sacarlle cartos para facer con eles, con esos cartos, programas realmente eficaces de promoción exterior da literatura galega. Podo contar exemplos bons e exemplos frustrantes. Creo que cada quen pode facelo, ¿no? Pero non é cuestión de marketing. Son cuestións literarias. Claro que temos que ter e os temos, escritores e poetas, con esa calidad de que, do que falábamos. E pode que conte, non sei se máis ou menos, pero igual el ter traductores que teñan tamén esa conciencia de que son escritores. E traductores con conciencia de que son poetas. En inglés, en alemán, en finlandés. E até ese momento vai ser difícil. Entón é outro tema que temos que fomentar. Non? ¿Verdad? Aquí, gracias, temos aquí un autor, un traductor que é iso, que tamén é poeta e tamén publisher. Non? Ok, e unha sorte contar con él para o mundo inglés. Non? Sí, hai outra cousa. Xa para rematar, coido eu, non? Sí, xa a última, pregunta derradeira. O tema das traducións, pois, xa é un pouco recurrente nestas jornadas, porque xa na que houve o mes pasado, pois tamén houve un pouco de diatriba sobre este tema, non? Eu declaro-me partidario das traducións o máis literales posibles, non? E quería ir respostar a unha das preguntas que fixo Jonathan cando cuestionaba literalmente fidelidade a quen. Eu digo que a fidelidade máis con quen hai que tela pura simplemente co autor. E para eso, como acaba de decir ora o moderador, pois o traductor, o editor, ten que ser literato, poeta, dominar perfectamente o idioma, pero nunca convertirse en como facer unha extroversión do sentido dos textos, non? Porque, claro, se estamos sacando o sentido, pois evidentemente estamos mal formando e creando pois unha nova creación, valga a redundancia, que non é precisamente o que se debe transmitir aos lectores. Ben é certo que o inglés, pois como se está dicindo, pois en fin, é unha lengua xa convertida pois en prácticamente lingua franca, é que contar con ela pois é importante para ter unha proxección internacional, pero coincido exactamente co que dixo o moderador, que non é só solo, hai moitas máis cousas. Eu son partidario, insisto, aínda que sexa unha postura posiblemente minoritaria, de manter pois a textualidade a máis correcta posible, nada máis. Moitas gracias polo seu comentario. Comentei coa miña muller, que é poeta búlgara. Cando escribín esta nota, decatábame do perigo de lela en voz alta. Porque, como dixo a miña muller, é moi fácil malentender a miña intención. Sí que teño unha visión da existencia humana como traducción, porque nada empeza nin termina conosco. E cando falo da vida, dou un exemplo que me é moi importante, porque recibimos a vida dos nosos pais
e se temos sorte, traspasamos esa vida aos nosos fillos. Pero eu non invento a vida. É todo o demais, o aire, a comida, o ambiente que habitamos. Creo que o maior cambio que afronta o ser humano é decatarse de que el non mira o que o seu ambiente, senón que o seu ambiente está o mirando a él. Entón cambia moito a túa perspectiva. E por iso falo da traducción nestes termos. Pero contestando especificamente o seu comentario, quixera, non estamos tan distantes, quixera dicir simplemente se es fiel ao espírito do texto, es fiel ao escritor. Sí, venga, para fechar. Sí, después... simplemente, sí, quería como... No sé si Laura quería ir. No, eu simplemente, se me permiten, queria dar unha nota positiva un pouquinho a todo isto. Hoxe en día, a literatura exportada galega representa un 34%. Yolanda, que é a especialista en estadística, o sabe moi ben. Entón, ante estas cifras, falar de sistema feble, pois debíamos pensar quizáis en... empregar outro termo, sobre todo porque Antón Figueroa, cando empregou este termo, dicía, ademais, que non exportábamos literatura galega, o cal non é certo. Era simplemente o que quería encadir. Sí, a mí gustaríame responder a esta última, tamén dar un breve comentario a esta última intervención. Ben, sen que... isto sexa necesariamente a miña opinión persoal, o que quería compartir coa audiencia é que desde a disciplina dos estudos de traducción, unha disciplina académica que ten, pois, está implantada dende máis de 30 anos no sistema universitario español, cuestións como fidelidade son termos bastante deostados. E precisamente porque fidelidade a qué? Fidelidade... a original, fidelidade a autora, se a mesma autora, cando acaba de producir unha obra, a lé, ela mesma terá unha comprensión desa obra probablemente distinta a se a lé dalí a 2 anos, cando xa houve moitos intertextos na súa vida. Entón, flúe todo de tal xeito que o concepto de fidelidade ou a única fidelidade, e isto xa é así a miña visión do asunto, é a fidelidade á interpretación que o tradutor ou traductora teña. E de aí, pois, que existan, no caso da traducción literaria, recursos, como pode ser a metatextualidade, para esa ética e esa honestidade de explicarlle á audiencia como entendín eu, traductora, esta obra. E logo o debate de que se para traducir literatura hai que ser ou para traducir poesía hai que ser poeta, poderíamos estar debatindo sobre isto horas e horas, porque é unha das patacas quentes da disciplina dos estudos de traducción tamén. Eu só me pregunto se para facer traducción médica altamente especializada hai que ser médica. E a resposta é que non, porque eu teño feito traducción especializada sen ser médica. Non fixen traducción literaria, pero isto faime pensar que se cadra pode haber persoas que sexan suficientemente hábiles para poder facer e que teñan esa sensibilidade. Non o experimentei eu mesmo. A poesía e a literatura é un discurso non pragmático. A medicina é outra cousa. É outra cousa. É outro mundo. A medicina non é simbólica, a literatura sí. Ui, a medicina, as metáforas no discurso médico... Aí estamos. Sí, sí. Aí estamos, pero aí empezamos con a literatura. Ui, sei moi literaria a medicina. Pero, bueno, pero a ver, pero temos que fechar, non sei se... Si... Sí. Sí.
intervención, quiero decir que lo que habría que preguntarle sería o lector a quien quiere leer, si a autora o a traductora. También, no, también sería es cuestión. Sí, sí. Yo pienso que normalmente cuando un coño un libro, lo que piensa es buscar la versión o más exacta posible del pensamiento, la filosofía y del espíritu de autor. Sí. Nada más. Sería un debate. Sería un debate. Uy, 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 uy. Mejor deixamos que Rosario Álvarez peche a jornada apasionante. O sea, eso se lo digo yo, ¿eh? Vale. Ben, que chegamos logo ao final da cuarta xornada. Quedanos aínda nesta andadura ao longo deste primeiro semestre, xornada o día 27 de xuño, na que esperamos reatoparvos. A xornada comezou hoxe, casi comezou cunha petición de que logo foi aludida por Teresa, creo. Nós non somos rosaliólogos. Ben, bueno, pois creo que precisamente a reiteración desa expusatio indica que algo do que nos pretendíamos conseguimos, non? Porque cando puxemos unha nova ollada, puxémolo conscientes de que había unha certa anfiboloxía nesa unha nova ollada, que era, por un lado, unha ollada máis, e por outro lado, unha ollada distinta das anteriores, non? E xustamente por iso, nos, ademais de querer reunir neste congreso as voces máis importantes que nos últimos 25 anos aproximadamente desde o congreso, desde o gran congreso anterior se ocuparan de Rosalía e poder facer un pouco o balance do estado dos avances dos estudos rosalianos neste último cuarto de século e poder visitar diante de un público variado esas novas liñas que se transitan nos últimos anos e que fixeron que avanzaran en sentidos distintos, moito máis plurais e enriquecedores os traballos sobre o coñecemento de Rosalía, queríamos, ademais disso, ampliar os enfoques, ampliar a nómina dos observadores, ampliar as disciplinas desde as que distintas persoas se podían achegar ao saber xa acumulado sobre Rosalía e ademais que deran un novo impulso, o sea, unha nova ollada. Bueno, pues alégrame que reiteradamente, ademais de grandes voces que non necesito presentar aquí, que xa tiñan tradición nos estudios rosalianos, que son referentes para calquera, que abra calquera traballo sobre Rosalía, pues que tamén esas outras voces mostraron que non nos equivocamos seleccionándos, porque fixeron unhas intervencións excelentes e moi enriquecedoras, que deron lugar a varios debates ao longo do día de hoxe, igual que nas sesións anteriores, e que amplían, efectivamente, a pluralidade das olladas que se deitan sobre Rosalía e que fan con o noso coñecemento sexa a partir de hoxe maior e mellor. Falouse moito no día de hoxe da posición de Rosalía no canon hispánico europeo do seu tempo e tamén do tipo de canon que prevalecía no seu tempo. Mostrouse que Rosalía estaba impregnada dese ambiente intelectual na súa época, que asiste, a veces conscientemente, a veces seguramente non tanto, aos debates intelectuais do seu tempo e que efectivamente está no canon. Como dixo Arturo Leite, Rosalía escoita o inconsciente do seu tempo e iso logo transmítese na súa obra. Está tan dentro dese contexto, dese ambiente intelectual tan impregnado del que, como mostrou Xavier na súa conferencia iniciada esta mañá, mesmo se poden atopar paralelismos e similitudes entre Rosalía e outras autoras contemporáneas que nin siquiera se coñecían entre sí, que quere decir que están igualmente inseridas nesa rede e que hai sempre fíos invisibles que conectan todos os que están na rede e que, polo tanto, non é extraño que se produzan esas concomitancias, esas similitudes, esas converxencias.
Revisou a obra de Rosalía e Saluz e mostrouxenos como unha poeta desconfiada do potencial comunicativo da linguaxe, como unha poeta co eu escindido, fragmentado en diálogo que transmite esa loita interna entre os varios eu que conflúen nela, incluso a capacidade para que todos eses anacos de eu desaparezan na colectividade. Representando a colectividade, máis ben, a viabilidade da voz poética e a discontinuidade da escritura como estrategias discursivas, mostrouxenos, decía Xavier, o seu ADN poético, pero tamén as relacións literarias que mostran a absoluta modernidade de Rosalía no contexto europeo da época, non necesariamente, decía Fernando, como precursoras de nada, senón simplemente como muller do seu tempo e que, polo tanto, está no debate do seu tempo. Unha Rosalía que se apropia da lingua popular e desaparece como intermediadora, e dai, decía Chus, que esa identificación temperá xa de Rosalía como Galicia, e a recepción de Rosalía na crítica española contemporánea con grande distancia cando non en contra. Pola tarde, pasamos a un contexto internacional de outro tipo, transatlántico, non tanto por influencias mutuas, senón por intereses, discursos imaginarios compartidos, a conexión, esa conexión coas literatas anglosaxonas, decía Catherine, mulleres fortes, insumisas, indestrutibles. Ela falounos dunha Rosalía non periférica, efectivamente, senón pertencente a unha comunidade de escritoras que cobre un espazo transnacional, a que podía chegar ben directamente, ben a través de traduccións, de revistas, etcétera. Kathleen falou-nos tamén das súas motivacións para traducíla, devo dicir grazas. E reivindicou o papel da tradutora como mediadora, interpretadora, desenmascadora da obra literaria. Distintas interpretacións e distintas traduccións, é obvio. Deixo aparte o problema da ética da traducción, é dicir, sempre a ética ten que acompañar o traballo ben feito. Se xa de traducción ou de outra cousa. Incluso se chegou a falar da traductora, decía Teresa, como creadora de novo coñecemento, efectivamente. Na última mesa, sobre a traducción, nos pensamos esta tarde, efectivamente, como a traducción como un medio para difusión, para trasladar a voz de Rosalía, para trasladar a voz da literatura galega no seu conxunto, para difundir a nosa literatura e a nosa cultura de maneira que, unha vez coñecida, poda ser amada, incluso experimentada na propia lingua. Pero se ninguén sabe que isto existe, ninguén se vai a chegar a unha lingua estranxeira desde fora. Non? E, efectivamente, os distintos intervientes da mesa coincidían nesta idea, na traducción como unha mediación necesaria para a difusión da literatura galega no mundo, na necesidade de potenciar unha traducción que non pase por unha lingua intermediadora, temos exemplos bastante coñecidos. Repasamos as traduccións da obra rosaliana, sobre todo de cantares galegos a outras linguas, e máis especificamente o inglés, para acabar coa imaxe de Rosalía no mundo anglófono. E iso, a imaxe que proxectaba na súa última intervención, Olga, coincide bastante con un dos objetivos que a nos nos moveu cando colocamos esta mesa, e era cales poden ser os fíos de interese que poden mover a falantes de outras linguas e de outras culturas a chegarse á obra de Rosalía. Non? Ela mostrou como aspectos de tipo ideolóxico, cultural, interpretativo da obra de Rosalía poden colocala nesa modernidade
que tiña no século XIX e que sigue tendo a principios do século XXI. E, por tanto, ese é un activo de Rosalía que nós temos que explotar para difundir a imaxe de Rosalía noutros lugares, porque con certeza esa empatía con esta muller excepcional, excéntrica, efectivamente, que por un lado ten o potencial da nacionalidade, da identidade, e por outro lado o discurso transgresor ligado ao feminismo, son cualidades que fan dela unha muller absolutamente contemporánea e a que se pode querer achegar homens e mulleres desde distintos ámbitos e distintas culturas, non? Por iso, volvo de novo para acabar o título, non unha nova ollada. Rosalía no contexto internacional, entre as nacións ibéricas, desde unha punta a outra de Europa, fixadevos que empezamos en Alemania, logo pasamos por Inglaterra, fomos por Rusia, acabamos logo pasando ao Atlántico. Incluso fixemos unha pequena viaxe por Asia, con Asaka, con Rosalía no Xapón. Hai unha traducción ao bengalí. Bueno, podemos efectivamente, ela é a nosa mellor embaixadora. É unha imaxe que nunca nos falla como rostro da lingua e da cultura de Galicia. E efectivamente, falábamos de, como decíamos, influencias e paralelismos, falábamos de difusión e falábamos de actualidade, non? Creo que cumprimos suficientemente, bueno, cumpriron eles, afortunadamente, cos puntos de foco que nos queríamos para estas xornadas, entenderon perfectamente o pedido que nos fixemos, tanto os conferenciantes como os dous retrucantes, como os coordinadores da mesa, como os participantes na mesa. Por tanto, moitas gracias a todos eles, moitas gracias ao público que nos acompaña e presenza na sala, pero tamén en directo a través de internet, a todos os que animaron os coloquios. É fantástico, creo que é o primeiro congreso en que estou en que se agota o tempo do coloquio e hai que cortar. E, polo tanto, de novo, efectivamente, moitas gracias a todos os que participaron dunha maneira ou outra no día de hoxe, tamén nas xornadas anteriores. Vémonos o día 27 de xuño.